Cantas horas pasamos nos campus e cantas desas horas estamos realmente cómodos e confortables. A experiencia universitaria non remata na aula e para iso temos un entorno que é a propia universidade pública no que temos que fomentar o encontro de estudantes co profesorado, cos petexás, os estudantes entre sí, das diferentes ámbitos, diferentes titulacións, incluso nacionalidades, para así medrar como cidadáns e mellorar como persoas. Creemos na necesidade de revitalizar os campus e temos unha serie de propostas moi claras. En concreto, temos tres medidas. A primeira é a Casa dos Estudantes. En cada un dos tres campus, Vigo, Ourense e Pontevedra, temos que ter un espazo de encontro aos estudantes fixo, onde teñan as súas instalacións, teñan o acceso que les necesiten e sempre teñan disponible ese espacio das diferentes titulacións dos diferentes ámbitos para coincidir con outros estudantes, ter un espazo onde eles podan relacionarse, podan falar, podan ter incluso recursos para poder traballar en conxunto e ao final fagan máis universidade. En segundo lugar, queremos facilitar o acceso a vivenda. Temos un problema de vivenda nos tres campus, pero tamén é un problema extendido a todas as universidades públicas, diría en España, un problema actual que temos, e o que temos é que facilitar tanto unha bolsa de aluguer para que o estudantado poda acceder ao aluguer de habitacións ou ao aluguer de vivendas de forma fácil, como tamén aumentar a oferta de prazas públicas en residencias. A terceira medida é a creación de espacios de encontro nos tres campus. Creemos que nos tres campus temos que atopar espazos no que toda a comunidade universitaria poda coincidir, PDIs, PTXs, estudantes, ter espazo de lecer, poder dialogar, poder ter unha convivencia para así fomentar a vida na comunidade universitaria. En consenso creemos que investir no benestar e na vida nos campus vai mellorar o ambiente xeral da universidade e unha universidade excelente vai xurdir dese mellor ambiente que podemos crear.